Vostede é o conselleiro de Educación, Ciencia, Universidade e Formación Profesional. Como garantizan dende a Consellería o acceso universal á educación en Galicia? Bueno, pois é un dereito que temos afortunadamente todos os nenos e todas as nenas de Galicia. Non é que garantizado porque está establecido na propia lei e é un ensino obrigatorio. Temos a sorte de estar nunha sociedade onde temos un ensino obrigatorio moi sólido e moi asentado. É certo que pode haber casos nalgúns grupos sociales moi concretos de nenos pois que, porque os seus pais non os mandan ás clases e aí intervimos a través da Fiscalía de Menores, pero son moi anecdóticos e moi preocupantes, porque que un neno ou unha nena non vayan á escola a educarse, a formarse, a ter unha formación básica para o futuro, pois é un problema para eles a nivel individual e para o conxunto de Galicia os agregamos todos. A educación é un recurso básico humano e o ODS 2030 número 4 di que hai que garantir unha educación inclusiva, equitativa e de calidade e promover oportunidades de aprendizaxe durante toda a vida para todas as persoas. Como se pode acceder hoxe en día a unha educación deste tipo para todo o mundo? Bueno, non todo o mundo ten a sorte que ten España ou que ten Galicia, non? De ter pois unha sociedade democrática, avanzada, libre, con direitos, con obrigacións, unha sociedade de progreso. Por desgracia, hai moitos países, moitos en África, algúns en Asia, tamén en Latinoamérica, ou dentro de todos ou dentro de algúns países, algúns colectivos concretos con moitas dificultades, e iso é unha, digamos, é unha lacra para o conxunto da humanidade e é algo sobre o que temos que perexar. Sen dúbida, a educación e o desenvolvemento en sentido integral pois de un país ou de unha persona van íntimamente unidos. E respecto ao que ti me dís de equidade, igualdade, caridade, direivos unha cousa, para que estemos orgullosos en Galicia pois do traballo que fan os vosos profesores, o traballo que se fai nos centros educativos, nos colexios e nos institutos de Galicia. Galicia, según un informe que se fai a nivel internacional que se chama PISA, é a comunidade autónoma de España que ten un ensino máis equitativo do conxunto de España, o cual pois creo que é unha noticia moi boa. E tamén o di o propio Ministerio, que somos a comunidade autónoma con un maior nivel de integración daqueles alumnos que teñen dificultades para poder desenvolverse de xeito normal na aula, co cual podemos estar moi contentos do que temos, do traballo que se fai, pero sobre todo debemos estar tamén orgullosos do traballo que se leva feito en Galicia e en España e preocupados e intentar que outros nenos, outras nenas de outras rexións e de outros países e de outros continentes do mundo teñan as mesmas oportunidades que a educación vos dá a vos. Como poderían os nenos que non reciben educación ter unha boa ensinanza? Pois é moi difícil, porque a propia pregunta encerra un problema. O que deberíamos ter en estos países ou en zonas concretas de outros pois sistemas educativos, modelos educativos, escolas para aprender o máis básico. Ainda hai moitos analfabetos, é dicir, persoas que non saben ler ou escribir, nenos como a vos que non saben ler nin escribir en moitos países do mundo, e iso é unha desgracia para eles, non? Porque están vivindo pois un mundo pois moi difícil, unha sociedade moi difícil, sin ningún tipo de direitos, sin ningún tipo de expectativas vitales, a veces sometidos a réximes políticos e militares pois absolutamente prexudiciais, e é un gran problema para eles. Hai moitos nenos no mundo que non reciben aínda educación. Por que cree que pasa iso e que se está a facer dende as administración para solucionar este problema? Bueno, é o que dicía antes, hai países que teñen situacións de desarrollo absolutamente o que se denomina do terceiro mundo, é dicir, non hai servicios públicos, non hai nin tan siquiera auga corrente nas casas, a veces non hai nin casas, e esa é unha situación moi diferente. Se un ve a veces e nos vemos na televisión ou vemos nos periódicos pois nenos que se morren de fame, literalmente que se morren de fame. A partir de aí eu creo que aquelas personas como as que estades aquí, que tedes pois 12, 13, 11 anos, debedes ser conscientes do mundo no que vivides, debedes ser consciente pois da sorte
que ter nacido nunha sociedade como a galega, como a española, como a europea, e intentar que os valores democráticos, o respeto, os dereitos, a base económica, o progreso que existe nestes países non se perda nunca, porque se nos comparamos con outras rexións do mundo, situación onde nenos morren de fame, literalmente morrer de fame, a situación é moi complicada. Entre os continentes nos nenos que non teñen educación. A que se debe isto e que hai que facer para solucionalo desde un país como o noso? Pois, Sara, tes engarza con a anterior pregunta. Esa pregunta ten moita razón. Pensemos nos nenos de África e comparémonos con nenos de Europa. Supoño que verán na televisión moitas veces que moitas persoas, nenos pequenos, mulleres embarazadas, familias inteiras, arriesgan a súa vida a cruzar nos cayucos, en lanchas improvisadas, para chegar a Europa e daqui a España e ao conxunto de Europa, buscando oportunidades de vida, fuxindo a veces da violencia, fuxindo de situacións de vida moi difícil. Que temos que facer os países desenvoltos en comparación con os non desenvoltos? Pois eu creo que é intentar que os países que están en esa situación poidan evolucionar dunha perspectiva integral, social, política, económica, e que todo vaya dun xeito parello, e intentar axudar. Podemos facelo de xeito con pequenas accións moi concretas, que sempre son boas, pequenas accións moi concretas, ou intentando que os grandes países poñan en marcha proxectos e plans das grandes organizacións mundiales, como pode ser a ONU ou outras, para axudar a esos países, e fundamentalmente axudar aos nenos. Hai unha organización, a UNICEF, por exemplo, que traballa en esa línea, que a veces ten éxitos moi positivos, pero a veces tamén se ve que non chega, porque hai outras forzas moi potentes e moi fortes que o dificultan. Un de cada 5 de nenos, máis de 300 millóns, non asisten á escola. Que plans desde países máis ricos para reducir ese número? Países pobres, o que temos que facer é axudar e intentar facer planes de escolarización. Todos os países teñen o que se chaman accións de cooperación, para cooperar con estes países, pero ten que ser unha cuestión integral, unha cuestión de seguridade xurídica, de respeto xurídico, de non abuso dos que teñen poder sobre os que non teñen poder, de creación de infraestructuras básicas, o que dicía antes, carreteras, electricidade, auga, hospitales, escolas, seguridade, que eu non poida abusar de ti libremente por ser máis fuerte que ti ou máis poderoso que ti, e esas cousas ten que evolucionar todo xunto, que teñas un traballo digno, que podas ter a túa seguridade, a túa familia, todo iso ten que facerse dun xeito integral, e non debe ser fácil, porque estamos xa no segundo cuarto do século XXI, e isto ven dende fai xa moitos anos, moitas décadas, e non será topado a clave que posibilite que un país avance, ou que unha sociedade teña un respeto por as persoas e posibilite o seu desarrollo. Hoxe en día, un de cada 5 adolescentes no mundo non reciben a educación necesaria en público. Que factores afectan actualmente a estas persoas para non poder acceder a educación que precisan, e particularmente en Galicia? A ver, en Galicia ese dato non é así, afortunadamente. É dicir, en Galicia o 100% dos alumnos están escolarizados nun sistema educativo de gran calidade, dos mellores de España e dos mellores de Europa, non? Fíxate que aquí temos aproximadamente, somos o 5% dos nenos de España, aproximadamente o 5% dos nenos de España. E, sin embargo, en servicios que favorecen o acceso, digamos, como un servicio de proximidade básico ao alumno, temos uns porcentaxes moito máis altos. Por exemplo, aquí non vos fai falta, porque vives na cidade, non? Pero nas aldeas de Galicia é o país, a zona de España que ten unha dispersión máis grande da poboación. Temos 30.000 aldeas, que son a mitad das que hai en España, para un territorio que é o 5%. Pois ben, só co 5% na poboación invertimos, Galicia invirte en transporte público, en transporte para levar os nenos das aldeas aos centros escolares, o 25% do conxunto de España. Moitos millóns de euros. Por qué? Para facilitar a posibilidade de ir ao colexio.
Nós temos aproximadamente 1.200 centros educativos e o 100%, bueno, o 99,7% dos nenos. A ver, en Galicia ese dato non é así, afortunadamente, é dicir, en Galicia o 100% dos alumnos están escolarizados nun sistema educativo de gran calidade, dos mellores de España e dos mellores de Europa, non? Fíxate que aquí temos aproximadamente, somos o 5% dos nenos de España, aproximadamente o 5% dos nenos de España. E, sin embargo, en servicios que favorecen o acceso, digamos, como un servicio de proximidade básico ao alumno, temos uns porcentaxes moito máis altos. Por exemplo, aquí non vos fai falta, porque vives na cidade, non? Pero nas aldeas de Galicia é o país, é a zona de España que ten unha dispersión máis grande da poboación. Temos 30.000 aldeas, que son a mitad das que hai en España, para un territorio que é o 5%. Pois ben, só co 5% da poboación invertimos, Galicia invirte en transporte público, en transporte para levar os nenos das aldeas aos centros escolares, o 25% do conxunto de España. Moitos millóns de euros. Por qué? Para facilitar a posibilidade de ir ao colexio. Nós temos aproximadamente 1.200 centros educativos e o 100%, bueno, o 99,7% dos nenos. A ver, en Galicia ese dato non é así, afortunadamente, é dicir, en Galicia o 100% dos alumnos están escolarizados nun sistema educativo de gran calidade, dos mellores de España e dos mellores de Europa, non? Fíxate que aquí temos aproximadamente, somos o 5% dos nenos de España, aproximadamente o 5% dos nenos de España. E, sin embargo, en servicios que favorecen o acceso, digamos, como un servicio de proximidade básico ao alumno, temos uns porcentaxes moito máis altos. Por exemplo, aquí non vos fai falta, porque vives na cidade, non? Pero nas aldeas de Galicia é o país... Sen educación reduciu ao largo dos anos, e por qué? En Galicia? Ou en todo o mundo? En todo o mundo, en xeral. A ver, en todo o mundo, por suposto, porque según os países van avanzando pouco a pouco, pois van facilitando a escolarización. Tamén é certo que hai unha, digamos, unha relación casi directa. Os países máis desarrollados nacen menos nenos, hai menos natalidade, e os países máis subdesenvolvidos, digamos, o que se chama globalmente o terceiro mundo, hai unha enorme natalidade. E é unha contradición, porque onde hai mellores condicións de vida nacen menos nenos, e onde a vida é a máis difícil, porque a vida non vale nada en moitos casos para esos nenos, nacen moitos máis nenos. E iso é unha gran dificultade. E en Galicia, afortunadamente, todos os nenos poden ir á escola, poden ter unha escola, poden desenvolverse, ter oportunidades gracias á educación, que é unha das bases máis importantes dun Estado... Centrámonos nun caso en concreto, de que xeito cree vostede que lle afecta a un neno a educación que se lle dá na casa a que se lle dá nun centro educativo? A educación é unha tarea compartida. Os profesores, e aquí tedes profesores, danvos coñecemento, e tamén vos axudan a interaccionar, a comportarvos, a ter unha vida, digamos, de respeto hacia o compañeiro, de colaboración co compañeiro, uns valores importantes. Pero a educación da familia é fundamental. Se a familia non se implica e non participa na educación en sentido amplo, moito máis alá do que é a transmisión de coñecementos, que é a tarea básica da escola. A tarea básica da escola é transmitir coñecementos e formarvos tamén como personas. E a familia ten que implicarse e colaborar. Se a familia, se vos imaginarevos que na escola vos din que hai un comportamento, digamos, que vai máis alá do que pode ser a transmisión de coñecemento, e se vos di, pero na vosa casa vedes xusto o contrario, pois aí hai unha contradición, aí hai un problema de saber o que está ben e o que está mal. Por exemplo, a igualdade de xénero. Todos sabemos que non se pode abusar das nenas, non se pode pegar a nadie, non? Pero se ti chegas a túa casa e teu pai pega a túa nai, pois quedas un pouco desconcentrada. Por iso é moi importante que haya unha, digamos, unha participación tamén da familia como parte fundamental da educación dos nenos. De acordo co informe sobre a integración dos estudantes estranxeiros no sistema educativo español, españois e estranxeiros non teñen
as mesmas oportunidades para acceder ao sistema educativo, de que maneira afecta ser de outro país, vir de outro lugar ou ter menos recursos á hora de adaptarse nun centro educativo en Galicia, e que están facendo vostedes para mellorar esta situación? Pois mira, ata o momento os estudiantes estranxeiros que viñan a Galicia eran moi poucos e sempre se integraban con dificultad, imaginémonos o idioma, pero se integraban con certa normalidade, non? Nos últimos anos cada vez hai máis nenos que proceden do estranxeiro, porque como en Galicia nacen moi poucos nenos, ven moita xente de fora, e iso é moi importante, é básico que veñan moitas familias do estranxeiro, porque iso vai posibilitar que haya un reemplazo xeracional en Galicia. O reemplazo xeracional quer dicir que siga habendo as mesmas persoas que existen no día de hoxe, porque se nós temos poucos nenos, poucos fillos, iso é unha pirámide inversa. Saberes o que é a pirámide de poboación? A estudiaste na aula, verdad? Pois Galicia ten un problema, España e Europa estructural, que nacen moi poucos nenos. Entón veñen moitos nenos, moitas familias de fora. Tamén os galegos fomos a fora moito tempo. Galicia é un país de emigración. Hasta os anos 90, 80 había moita emigración, moitas persoas, moitas familias, e a mellor aquí hai algún fillo de persoas que estuveron en Suiza ou en Venezuela ou en México ou na Argentina, que marchaban de Galicia buscando oportunidades, buscando unha mellor calidade de vida, buscando un traballo mellor, buscando máis oportunidades para poder desenvolverse. Agora somos un país de inmigración, cada vez ven máis xente de fora, e dentro de uns anos os galegos, os abuelos dos galegos, de moitos galegos, vivirán pois en Colombia ou vivirán en Ecuador, e iso é bo, iso é moi bo, e temos que facilitar a súa integración. Nós mesmos en Galicia, porque estamos vendo que o número de nenos estranxeiros medra, creamos un plan de acollida do alumno inmigrante, onde o máis importante é para aqueles que non teñen dominio da lengua galega ou da lengua española, fundamentalmente os que veñen de Latinoamérica, pois de Colombia, de Bolivia, de outros países, de Venezuela, falan español, co cual é máis fácil que poidan integrarse. Pero se veñen de Afganistán e se veñen de sitios onde non saben nin ler, poñerei un exemplo. Aquí en Santiago, fai moi poucos días, chegaron 3 nenos, un neno e 2 nenas irmás, dun país que é Afganistán. O neno falaba un pouco de inglés, as nenas non falaban nada de inglés, falaban batú, que é un idioma que non nos sona a ninguén, verdad? Pois os nenos tuvemos que meteros, integrados nun instituto. As nenas non sabían ler nin escribir. Iso genera moitos problemas, pero temos mecanismos que poden ir axudando pouco a pouco a que se vayan integrando no sistema educativo, porque é o mellor traballo que podemos facer, que estos nenos e nenas, mociños e mociñas, poidan integrarse, poidan formarse e educarse en igualdade de condicións, con moitas dificultades, pero nas mellores condicións posibles que o resto dos nenos que naceron aquí, e que o día de mañá poidan ser tan galegos como somos nós. Cree vostede que hoxe en día os nenos de outros países teñen o máis fácil a hora de vir a España a estudar, a integrarse tamén nos colexios e centros educativos? Todos os nenos de calquera rexión de España, de calquera comunidade autónoma de España que veñen, pensemos en Murcia, en Andalucía, en Cataluña, en calquer sitio, teñen unha escolarización de moi bo nivel, unhas mellores que outras en algúns aspectos, pero moi boa comparativamente, seguro que comparativamente cos países onde veñen, sobre todo se veñen de países pouco desenvoltos ou de situacións económicas difíciles nos seus países. Nadie marcha a outro país se no seu país ten boas condicións de vida. Normalmente marchan moitos que teñen dificultades nos seus países, incluso de acceder a estudos, e chegan aquí e se integran no noso sistema educativo. E iso é moi bo, como dixen antes, porque veñen a posibilitar que haya un mantemento na poboación xoven. Por qué? Porque hai moi poucos nenos. Hai unha natalidade. Estudiaste a natalidade en clase de xeografía? O que é a natalidade? Sabedes que é a natalidade? Sí. A relación que existe entre persoas adultas e nenos. Nós temos unha natalidade moi baixa, e iso que nos pode levar é que ao longo do tempo, se a natalidade se reduce, a poboación
se reduza e non haya xente pois, para os postos de traballo, non haya xente para o que é a vida cotidiana. E por iso é necesario que ollen estas persoas de fora para axudarnos a poder manter o nivel de vida, o nivel económico que temos. E temos que darlle sempre a máxima axuda posible para que se integren educativamente e para darlle oportunidades de futuro. Porque, como repito o que dixen antes, dentro de algúns anos, e non moitos galegos, fillos que incluso xa naceron aquí, pero que os seus pais son estranxeiros, terán os seus abuelos ou os seus bisabuelos en países da América Latina ou de Asia ou de calquer outro sitio. Como nós tamén, como os galegos tamén o tivemos, moitos galegos, as súas familias estuveron fora, e iso digamos, é unha realidade que existe e que cada vez vai ser máis fuerte. Que beneficios aporta ao sistema educativo español a chegada de persoas de outros países e con menos medios? Unha oportunidade importante, primeiro, de xusticia social, de axudar a aquelas persoas con máis dificultades. Segundo, ofrecerlle o que nós podemos a aquelas persoas que non teñen os recursos que nós temos. E terceiro, tamén non menos importante, vai axudar a que moitas aulas, a que moitos colexios se manteñan abertos ou poidan ter alumnos. Nas zonas rurales de Galicia hai moitos colexios moi pequenos onde a mitad dos alumnos son estranxeiros. Se non houveran esos nenos, pois a escola sería moito máis pequena e tería moita máis dificultades para manterse. E iso non é bo nin malo en si mismo, non é nin bo nin malo en si mismo, pero é certo que temos xa moitos colexios en Galicia, moitos colexios en Galicia onde un 30% dos nenos, é dicir, aquí cantos nenos sois en esta aula? 15, 4. A ver, o 15 ou 24, é moita diferencia. 23. A ver, pois nenos chicos. Pois pensemos 7, imagíname, dos 23 que son sobre 6, 7 son nacidos no estranxeiro, sin contar os que son fillos de pais estranxeiros que vivan en Galicia. E algúns chegan ao 40 e pico por cento, e algúns, iso sí que non moitos, están en máis do 50%. E ese, obviamente, iso é unha enorme riqueza, pero tamén é unha enorme dificultad para poder prestar un servicio en boas condicións. Hola, soy David. Aparte dos estranxeiros, tamén haberá alumnado en Galicia con problemas de integración no sistema, como as persoas con mobilidade reducida ou con condición de saúde que os limiten. Que medidas toman desde a Consellería para conseguir que se integren no sistema educativo? Pois moitísimas. Todo o sistema educativo, o conxunto do sistema educativo, traballa para integrar a todos os alumnos con independencia das súas características. Obviamente, teñen máis dificultades, é obvio, e non podemos negado, pero o que dicía antes da inclusión, que lle daba a ti o dato, creo, nós temos o sistema máis inclusivo e máis equitativo de España. E intentamos dar sempre ao alumno unha resposta personalizada ás súas dificultades, con problemas e sempre con dificultades, pero en ese sentido creo que podemos estar orgullosos do traballo que facemos para axudar máis a quen máis o precisa, con profesores de reforzo, intentando que os alumnos que teñen dificultades estén menos alumnos nas aulas con estes alumnos para que poidan funcionar moito mellor, facilitando a integración en sentido amplo. E é obvio que iso é moi difícil de conseguir, exixe moitos esforzos, xenera moitos problemas, xenera tamén moitas dificultades, pero ao final é algo que temos que facer se queremos ter unha sociedade sana. Non podemos excluir a ninguén porque teña unha dificultad física ou psíquica, e todo o sistema traballa, pero tamén hai un porcentaxe moi grande de profesores especialistas, o que se chama profesores en audición e linguaxe, orientadores, que están onde o seu traballo está pensado basicamente para axudar a estes alumnos. Outro problema é a igualdade entre nenos e nenas. Segundo a UNESCO, alrededor de 63 millóns de nenas non teñen acceso á educación e a maioría non chega á secundaria. De que xeito hai aínda desigualdade no noso sistema e que medidas se están tomando para cambiar isto?
isto en Galicia e en España non funciona, non é así. Afortunadamente nin en Galicia, nin en España, nin na maior parte dos países é así. Efectivamente, esta situación hai aínda en países, digamos, menos desenvoltos con nosos, ou a veces que teñen moitos recursos económicos, pero teñen unha cultura diferente. Por exemplo, en algúns países musulmanes, non? Onde se separa moito e se discrimina moitísimo a muller. O que vos dicía antes desos alumnos de Afganistán, o neno sabía ler e as nenas non, porque nunca habían ido á escola, porque aí hai unha especie de desprecio e de discriminación altísima cara a muller e tamén cara as nenas, non? E iso é algo que afortunadamente nos nosos países, na sociedade occidental, pois non sucede. E aí o que temos que intentar tamén, estamos ante un problema cultural de base religiosa pois moi importante, e temos que tamén, como dicía antes, ser coñecedores de que a nosa cultura, afortunadamente, e o noso modo de vida, afortunadamente, eso ten xa moi superado. Non quero dicir que fai moitas décadas ou fai no pasado non fose igual en Galicia. A mellor nunha familia había un neno e unha nena e mandaban o neno á escola e a nena se quedaba na casa. Pero iso afortunadamente fai xa moito tempo e agora xa non é a nosa realidade, afortunadamente. Cales son as solucións que propón para axudar cos problemas que ten o alumnado que non recibe educación ou que ten limitadas as oportunidades aquí e no resto do mundo? O país depende do seu sistema educativo. E hai unha correlación directa entre boa educación, benestar, futuro, progreso e desenvolvemento. Co cual o que vos recomendo a todos é que aproveitedes moi ben o voso paso polo instituto. Estou seguro que o vares a facer. E despois iredes á universidade ou iredes a facer un ciclo de formación profesional. E ambas salidas son perfectamente dignas e perfectamente positivas para formarvos como personas, por suposto, con valores como o respeto á diferencia, como o respeto á diversidade, como o respeto ao outro, a igualdade, valores básicos, o esforzo, valores fundamentales, pero tamén que teñades os máximos coñecementos posibles para formarvos como profesionales, como personas e como profesionales, e co voso traballo e o voso exemplo como persona, pois faga primeiro da vosa casa un mundo millón, pero despois da vosa casa, do voso pobo, da vosa cidade e do voso país. Ola, chámome Nico. Como xa sabemos, vostede é o conselleiro de Educación, así que sabe os defectos e vantaxes do sistema educativo actual. Entón, cales son os cambios que farías para mellorar o sistema educativo actual? O educativo non o podes cambiar dun xeito radical. Tens que ir dando pasos progresivos, pouco a pouco, para que se poidan integrar mellor. Que temos que facer? Mira, temos moitas cousas que facer. Temos, primeiro, favorecer a acoller alumnos estranxeiros, cada vez máis importante. Temos que favorecer tamén que todos os alumnos de Galicia teñan competencias digitais, porque no mundo de hoxe, xa hoxe, pero máis no futuro, a inmensa maioría dos traballos van ter unha componente digital e tecnolóxica. Temos que favorecer, por suposto, que non haya ningún tipo de discriminación cara a ningún alumno, nin por razóns de género, nin por razóns económicas, nin por ningún tipo de razóns. Temos que mellorar tamén algunhas asignaturas moi importantes, matemáticas e lengua. Aí temos que potenciar moito, aí tamén hai un traballo co conxunto do profesorado o que son as competencias lingüísticas, as competencias matemáticas, para poder facelas mellor. Creo que hai moitísimos aspectos nos que temos que traballar, e temos que traballar dun xeito planificado, ordenado, estructurado, para ir progresivamente pois mellorando en todos os aspectos, como xa dixen, no aspecto de competencias tecnolóxicas, matemáticas, lingüísticas, no aspecto da integración do conxunto de todos os alumnos, especialmente tamén dos alumnos estranxeiros. Bueno, hai moitísimas cousas que temos que mellorar, porque isto é sempre inacabado. Se eu pensara que está todo feito e todo ben feito, non pintaría nada, non tería sentido o meu traballo. O meu traballo é intentar que o sistema millore, e que o sistema, ao final, cando comparas hoxe con fai 5 anos ou 10 anos,
o sistema este mellor hoxe que fai 10 anos. Ese é, digamos, a base fundamental do meu traballo. Juan, que estoy dando esto. Bueno, pero acerco o micro, que eso non se oye. En primeiro lugar, como xa vostede dixo, existe unha desigualdade social que afecta tamén a educación, a pesar de que esta é gratuita na nosa comunidade. Cales cree que son, entón, os factores que provocan esta desigualdade educativa e como se enfrontan con ela desde a Consellería? A ver, a desigualdade educativa, dicía cando falábamos dos grandes países, comparar, imagínate, a educación de Sudán que a educación de España, aí hai unha enorme desigualdade. Despois, no resto dos países, ou en España, hai dentro das comunidades autónomas sistemas que teñen mellores resultados que outros. Cando digo resultados, digo tanto en nivel de competencias como en nivel de equidade. E despois, incluso dentro dunha comunidade autónoma como Galicia, hai diferencias entre os colexios. E que estamos facendo para mellorar eso? Pois facemos unha proba que se chama a proba da variación. Vos non a fixeron aínda, da variación. A van facer... Non a fan aínda. Hai unha especie de radiografía dos colexios. Nos colexios, nós temos máis colexios e institutos, centros educativos. Nós temos en Galicia máis de 1.200 centros. En Galicia. E é obvio que hai nos que funcionan ben, que funcionan regular e que funcionan menos ben. É lógico. E é así. O que facemos é en aqueles colexios onde identificamos polo que sexa que hai máis dificultades, o que facemos son planes de reforzo, tanto a nivel de dotación de profesorado como a nivel de planes específicos orientados a mellorar as dificultades de cada un dos colexios. Nos institutos pasa igual. Hai institutos que funcionan mellor e outros que funcionan peor, por diferentes circunstancias. A mellor a ubicación, a mellor a implicación do profesorado, a mellor a implicación das familias, hai moitas variables. Pero con todo, Galicia ten unha gran sorte comparativamente co resto de comunidades autónomas de España e con moitos países, que nós temos prácticamente unha uniformidade, unha gran equidade nos centros educativos. Que quere dicir eso? Que os resultados finales, é dicir, o nivel de competencia que teñen os alumnos é prácticamente idéntico, con independencia de que se están no rural ou están no urbano, e dentro do urbano con independencia dos barrios. Eso é moi importante, porque eso crear unha igualdade de oportunidades real. Agora, as pequenas diferencias que pode haber, temos que actuar e reforzar esos centros para que haya a maior uniformidade posible. Eu sempre digo que Galicia funciona como un distrito educativo único, e se un compara pois os resultados dun colexio da montaña de Dugo con este colexio ou con este instituto son moi semellantes. Este é un dos bons institutos de Galicia, dos bons, pero non pensedes que o que está pois en Sarria ou que está en Becerreá é pior que o voso. Non. De feito, cando salen as notas do que era a selectividade, sónavos. Nos primeiros niveis das notas había rapaces dos institutos urbanos e dos institutos rurales. E iso é unha gran sorte, porque iso é unha igualdade de oportunidades para os nenos e para as nenas con independencia de onde vivan. Vostede dixo que as axudas que damos aos países necesitados ás veces non chegan. De que outra maneira cree que se pode axudar estes países? Se eu soupera eso e tuvese a varita máxima, sería o presidente da ONU. É moi difícil porque hai dous tipos de países. Bueno, hai, simplificando moito, non? Países e estruturas políticas que pensan no benestar da súa xente, onde as élites políticas queren que o seu país millore en xeral, millore e teña mellor desenvolvemento, e hai outras élites políticas que o que queren é simplemente ter o poder e aproveitarse económicamente da súa xente, sin importarlle para nada as persoas que viven no seu país. Aí o básico e o fundamental pois é estimular que os países que teñen réximens con dictadores ou políticos
que non buscan o benestar do seu país poidan ter clases políticas e elites políticas e tamén económicas que persigan o benestar da súa poboación. E ese é un proceso moi lento que en Europa levou moitísimos séculos e que en países que non son europeos se fai moito máis difícil e moito máis lento. Como vostede dixo anteriormente, existen diversas diferenzas entre países. De que maneira cree vostede que estas diferenzas influen en Galicia? Bueno, imaginémonos un país de África ou un país de Latinoamérica con dificultades económicas, onde moita poboación marcha dese país e chega a Galicia e trae a súa familia, pois esa familia se pasa a integrar, os seus nenos se pasan a integrar na escola, e iso influye na chegada de poboación estranxeira e influye tamén en que haya unha maior diversidade nas nosas aulas. Ola, bo día, chamome Eric. Como vostede dixo antes, moitos nenos de países denominados do terceiro mundo non poden recibir educación. Hai algún plan para que os países desarrollados axuden a creación de escolas neses países e como colabora a súa conselleira nisto? A Consellería non colabora en eso porque non é a súa competencia. Eso se falla a nivel de país, a nivel de España, ou se falla a nivel dos grandes organismos internacionais. Falábamos antes, a UNESCO, a UNICEF, a ONU, son quen fan planes de escolarización. Os países fan planes de cooperación para poder fomentar a educación. E a cooperación basicamente está orientada a favorecer a escolarización dos nenos, porque ao final un país vai ser ou vai ter máis ou menos futuro se os nenos de hoxe poden ter futuro e poden ter igualdade de oportunidades. Nun país onde non hai escola non hai futuro, e por iso é importante que os grandes organismos, a UNESCO, a UNICEF, a ONU, a UNESCO forma parte da ONU, diseñen programas de escolarización, pero teñen que ter a axuda dos países receptores, porque a veces algúns países receptor, algún país que teñen dictadores ou que non teñen estrutura de Estado, ou que se chaman os estados fallidos, pois non lle interesa e non queren que haya escolarización. Por qué? Porque prefieren que os nenos de hoxe o día de mañá sexan personas sin coñecementos, sin valores, manipulables e que poidan abusar no sentido amplo de todas elas. Cantas posibilidades cree vostede que hai de que se poida cumprir o ODS número 4 de acceso global á educación de calidade no ano 2030? A mí me gustaría que fora 100%, pero eu tamén vexo como o mundo, en vez de estar estable, a veces está cada vez máis inestable, non? Certo é que tamén nunca houbo unha paz, na que hai conflictos en diferentes países, nunca houbo unha paz a escala mundial tan grande como a que levamos tido nas últimas décadas. Hai que pensar que, por exemplo, hasta non fai moito, hasta fai 70 anos en términos históricos, non é nada, houve unha guerra en Europa onde morreron 60 millóns de personas. 60 millóns de personas. Hoxe sigue habendo conflictos sangrentos, conflictos absolutamente preocupantes, pero nunca tivemos un marco tan estable como que estamos tendo nas últimas décadas. Con independencia de todo isto, o que temos que garantizar primeiro é que haya paz nos países, porque se non hai paz non pode haber nada. E a palabra paz, que aquí nos sona unha palabra altisonante, moitos países e moitos nenos e nenas de outros países, por desgracia, non a teñen. Se non hai paz, hai morte, hai fame, hai abusos de todo tipo. Hai nenos como a vos que andan por aí pegando tiros en ejércitos, os que se chaman os niños de la guerra en África, que son secuestrados, ven para ser vendidos, ven para ser utilizados como soldados, como nenos soldados. É dicir, hai moitísimas lacras aínda no conxunto do mundo, e obviamente temos que traballar e temos que intentar que estas lacras vayan progresivamente desaparecendo, e que o noso modelo de vida, que ten moitos problemas, nós podemos ser moi autocríticos, os europeos, os galegos, os españoles, podemos ser moi autocríticos, e seguramente teremos moitas cousas que mellorar, pero non debemos perder nunca o rumbo, e o noso rumbo é ter unhas sociedades
democráticas, cunhos valores fundamentales que teñen que ver moito ca religión tamén, cos valores da nosa cultura, que son os que posibilitan que sexamos como somos e que teñamos un nivel de benestar, un nivel de progreso, un nivel de desenvolvemento, un nivel de liberdade que temos a día de hoxe en estos países, que temos en nosos países, non? E debemos intentar, primeiro, preservados, segundo, mellorados, e terceiro, intentar que, tal como estades aquí, 20 e pico nenos, 23 nenos, aprendendo, estudiando, esforzando, vos tedes que esforzarvos tamén, e tendo pois unha vida na cual vos estades preparando neste momento para o futuro, para ser millores homes e millores mulleres o día de mañá, isto o que vos tedes aquí o poidan ter, como xa digo, pois no Congo, o poidan ter pois nun pobo abandonado de Perú ou nunha rexión asiática que está sometida pois a múltiples tensións, non? E iso é o que debemos pensar, e o que en certa medida pois é o que eu penso, por lo menos o que eu penso que sería positivo a medio prazo para o conxunto da humanidade.